Bruxelas repartirá en decembro as cotas pesqueiras para 2026. O patrón maior de Portosín pon o foco no recorte proposto para a xarda do 70%, aínda que agarda que non se meta a tesoira nunha especie clave para o cerco. Achégase o final do 2025 e o sector pesqueiro ten a ollada posta en Bruxelas. Neste mes, os Estados membros fixarán o reparto das cotas pesqueiras para o vindeiro 2026 e as expectativas non son moi positivas para os profesionais galegos do cerco. Neste caso, se hai os científicos que queren reducir un 70% de captura de xarda, non será un 70, supoño que deixarán menos, pero bueno, xa tíamos pouca cuota de xarda e agora eso sí que nos vai a dificultar o que é a pesca na campaña da xarda. A anchoa, eu estou en contacto co presidente de Pesca Cantábrico e díxome que este ano sería o reparto, que se facería o reparto ano 26, igual que foi do 25. Neste caso, os barcos de Portosín saleiros todos moi ben, e bueno, pues esperemos que este ano que entre, pues, sea tamén moi propicio. Aínda que apunta que o reparto que se fixo o pasado ano non foi o mellor para todas as embarcacións no referente á anchoa. Neste caso do reparto que se fixo ano pasado cos barcos máis pequenos non estábamos de acordo, creo que non os que tiñan pouco xa non chegaban nin ao mínimo que daban eles para os que non tiñan, e creo que se eso estáse estudiando e vaise mellorar. En este caso, as institucións e mesmo as OPEs serán as responsables na que todos os barcos teñan opción a pescar e todos podan salir adiante. Todos os barcos teñen que ter a cuota suficiente para que a empresa subsista. Neso estamos luchando e creo que se está vendo o malestar do que pasou este ano para que o ano pasado non volva a pasar. A pesar desta situación que se viviu coa anchoa e o seu reparto, sostén que o 2025 foi un bo ano para os pescadores da confraría local. Para todos, eu creo que aquí en Portosín, eu creo que para todo o mundo foi moi favorable. Creo que a nivel Galicia, a nivel Galicia todos tuveron moi boas pescas, moi bons precios, creo que foi un ano moi favorable. Aínda que sempre hai voces disonantes, opinións diferentes que sosteñen que non son boas épocas para a pesca, algo que se puido ver coa venda de cerqueiros para traballar noutros caladoiros, como Mauritania. A ver, si é verdade que o cambio climático nos está nos afectando a todos, as cuotas de peixes son bastante asustadas, e incluso, xa che digo, asustadas e incluso, en algúns casos, pues, van darnos pérdidas, ou ir a traballar ao mar sin ter a cantidad propicia de peixe. Si, barcos xa trasladaronse para Mauritania, outros venderonse, outros están parados, pero bueno, somos optimistas, creemos que todo vai a ser como estaba antiguamente, os barcos, creo que hai futuro na pesca, en Portosín si hai futuro. Gaciña afirma que o sector está máis unido ca nunca e traballará xunto para conseguir o mellor para todos e puxo o exemplo do reparto da anchoa. Entre todos vamos a luchar, teño contacto con cerqueros galegos, teño contacto con o Promar, con Arbi, con a Cerga, e entre todos estamos chegando a un acordo no cal temos que pescar todos, grandes, pequenos, e todos teñen que ter a mesma cuantía de cuota suficiente para poder subsistir.